Hoxe está con nós Carmen Limideiro, de Berdoias. Ela é unha muller alegre, é unha música de referencia na nosa vila, e vainos facer unha bonita entrevista e ademais vainos tocar algunhas cancións, cantar algunhas cancións, porque ela é unha auténtica enciclopedia musical vivinte e sorrinte, porque é unha muller moi alegre, que desprende unha maravillosa enerxía, unha moi bonita alegría. Hola, Carmen. Hola, Hola, como estás? moi bien. Estamos moi contentos de terche aquí con nós. Eu contento de estar aquí. Eu disfruto moito da túa compañía cada semana, que nos vemos moi frecuentemente nos talleres de memoria que facemos. Tens que disfrutar moito porque sona máis burre. No, para nada. Eres moi simpática e queremosche moito. Eu quero Queremosche moito. E agradecemosche moitísimo que estés aquí con nós. Bueno, tamén temos que agradecer ao noso público de hoxe, que son o alumnado de primeiro de bacharelato do IES Terra de Soneira, que despois tamén che farán algunhas preguntas, a ver se se portan ben, nos fan bastantes preguntas e se anima un pouco a cousa, non? Pórtate ben, xa se ve. Ademais temos tamén algunha música entre o público que sabe tocar a pandeireta, creo que nos vai botar unha man despois a tocar unhas coplas, vale, ou bueno, vamos a ver o que sale de aquí, Carmen, se che parece ben, teño unhas cuantas preguntas aquí para poñeros en contexto, para coñecerte un poquinho mellor. Sí que sí. Vale, mira, donde nacestes ti, Carmen? Donde nacestes? En Novelle, Novelle, na parroquia de Serramo. na parroquia de Serramo. En que ano? Parroquia de Serramo. No 1946. O sea, que ti tes agora cantos anos? 78. 78 anos. 78. Faltache pouquiño aí pos 80, Sí, falta pouco, falta. Valo celebrar por todo o alto, A non? ver se chegue. Sí. Ese día, cando os faje, invitadme a facer así unha cousa destas bonitas, non? Queda dito, Queda dito, non sei se está por aquí... Se chegue os 80. Mari, bueno, eso por supuesto conta con eso. Imos encher o auditorio, o día do teu 80 cumpleaños. Tocamos aí o que haxa que tocar. Como non vai ser como as bodas de Senegal que nos contou Bintú, a anterior invitada, a primeira invitada que tuvemos en Oito Miradas, que nos contou que as bodas ali duran 4 días. Están 4 días bailando. Dios, 4 días bailando. Non aguantamos tanto. 4 días enteiros. Joder. E non só eso, elas ali en Senegal son de religión, bueno, practican o Islam, son musulmáns e non toman alcohol. Se están 4 días bailando animadamente sin probar o alcohol, sin probar ningún tipo de sustancia. Ollo, Bueno, como era a casa de Carmen Limideiro fai 78 anos? Cando ti nacestes, que recordas da túa casa? Como era? Recordo que era que tive. Moi que tive. 2 habitacións, 8 irmáns, meu pai, miña nai e meus abuelos. E todos que víamos, pero toda alegría, Cantábamos, bailábamos, facíamos de todo. Cando era unha festa, pois non se iba a cama para nada. E se querían dormir, a carón do suelo, unha manta, e ali todos dormindo ali, todos juntos como rapazes. E a cama que había, uns para os pés e outros para a cabeceira. Uns pés uns para os outros, aí todos deitados, que é verdade. É bueno, pois, a ver, é de comer, como agora non, pero non faltou comer, non faltou. O sea, Carmen, Calda, bru e follados. falaremos un poquinho da dieta de antes, como que se comía antes, porque creo que nos interesa moito tanto ao público que nos vea, que nos está escuitando desde a súa casa, como ao público que temos aquí hoxe. Pero volvamos un momento a esas habitacións. Dixésteme que erades 8 irmáns. 8 irmáns. Un pai, unha nai e os abuelos. E os abuelos. Era habitual que nas casas galegas daquel entonces conviviran varias generacións Todos tamén, juntos. non? Todos xuntos. Cada persona tiña o seu cuarto. Que ni hablar. Había 4 camas nunha habitación, e 2 noutra. Camas. Camas. Camas como as de agora. Camas normal, camas. Eran máis que tive, pero eran camas. E os colchóns Os colchóns de pallas. de palla. Que era como un saco cheo de palla, así. É palla picada. Casula máis ben. Palla de millo, que non era palla de palla. Casula de millo, non? Colchóns de casulas. Eses canto duraban? Duraban toda a vida, eses colchóns? Duraban. Duraban, que botábamos ao sol, bueno, daquela maneira. Eran cómodos?
para nós eran que dormíamos igual, aunque non tuvera, aunque non, eu creo que aunque fora carón do suelo, dormíamos. É unha Daquela cousa, dormíase ben, é igual, dormíase ben. É unha cousa, os pais dormían nunha habitación Ai, non, separada. nada, dormía onde dormía eu dormía con os meus irmáns pequenos. Ajá. Cada un que iba nascendo, depois eu era nai do pequeno. Eu quedaba sempre dormía con un rapaz. Agora aquele naciu outro, agora ti vai te para xuntos outros, 3 ou 4 en cada cama. E eu dormía con máis pequenos, a meu pai, máis miña nai, ele tamén. Se querían fazer algo, facían non mi. Aí disimuladamente tal. Nunha cousa que costaría máis traballo, pero os fillos fixeron, Sí. Non se cortaron moito. Non se porque cortaron moito. 8 irmáns, era des todo... ti eres a maior, a A menor? maior é o que está casado na casa. Ajá. Ainda viven os teus irmáns? Non sendo un, que seu papá se morría. Morría ahora aí pouco tamén. A que se De dedicaban? cáncer como a mí. A que se como de cáncer como a ti, disme, ti tuvestes cáncer. Eu, Despois empecé no 2010. Depois operei-me outra vez no 2020, de cáncer tamén. Ajá. Operei-me no mesmo ano, no 2010, operei-me 2 veces a garante. Ajá. Un peito, que no 2020 quitaron-me todo. Bueno, ainda estou luchando, que non estou... Este meu braço, como está? É tudo isto, Isto já o teño desde o 2010. Unha cousa que sempre me chamou moitísimo a atención de ti, sabendo este problema de salud que tes, hai xente a que de repente lle pasa calquera contratempo no seu día a día, que unha persona non a saluda pola calle e vense abaixo e está rumiando todo o día, pero deprímese. E ti superas esta enfermedad, superas este problema de salud tan serio con unha sonrisa e sempre con bo humor, cantando con un ánimo que envidiable. Se non axudas, a enfermedade mata-che. Porque te gustas, non salas da casa, estás ali, non te moves, doiche aquí, doiche acolá. Dixe, a comparación témole. Agora tes polos túas filhos ou porque assim, unha textura grande. Ben unha persona que ti lle queres, che chame o teléfono, está ben, Carme, xa me pasou aquele mal todo, xa non me doi nada. Ben de todo non, pero estou, xa colles ánimo, xa colles, se non, Dios, non sei que me de facer, non sei que lhe de botar este corpo que non hai nada, erguendo-me 30 veces polo menos ao baño, e bebiña, o baño, ai, Dios mío, querido, que me de facer, Como descubristes que o estado de ánimo era fundamental para a boa salud? Descubri non mi mesmo, porque eu sempre fui un alegre. Entón, levou-me unha miña neta, cando levaba a quimia, e de mira, Carme, non podo escolher nin, non sei, arriba de 1 kilo de peso neste brazo. E dille a miña neta, non xa sabe como gustaba tocar a pendereta, pero a pendereta te poderá. Non, mulher, ao contrario, a pendereta falle ben. Pero mira que para tocala teño que pacarme así, que non, se toco moito tempo, pesa a pendereta. Así non, porque así axuda-me. Pero, bueno, eso descurro, tens que ir... Se te gusta unha cousa, pois, tens que ir a facerle. En primeiro non quería, cuidado, en primeiro non... Carme da Canleira, perdona, que vai a Lou, que é nai de Paquita, mas fui eu que me tirou moito para diante, moito. Tirou, porque vamos aquí, vamos a colar, ela como era a miña di, ben, que imos á excursión, vamos a pendereta, foi algunha gratis. Para ir, pagaba man que for ela, que non quedara na casa. Despois falaremos un pouco da música, falaremos bastante da música porque sabemos que é a túa pasión. Justamente. Eu comparto tamén esa pasión, a mí encanta a música tamén. Bueno, xa o sei tamén. Bueno, cando dúas persoas as que lle gusta a música se poñen a falar, poden estar aí horas e horas, pero bueno, vamos volver a esa primeira infancia que nos interesa moitísimo saber máis cousas sobre como foron eses primeiros anos teus, non? A que se dedicaban os teus pais? A labranza. Labradores. Tiñan terra? A vacas tiña. Tiñan 5 vacas, tiñan unha besta, tiñan cerdo para matar, mataban, que ainda unha vez mataram onde veña, que chaman o Pachanco. É un noso tamén. Mataron un porco moi bo, dicía, o abuelo era Benito. E todos, Dios, cacho porco tan bo, non vale nada, dicía, non vale nada. Pero Benito será o teu mellor, moito mellor que isto. María Santísima, entón é mellor,
Pero demo de burros, como non vai ser mellor o meu, anque xuntos gravanzos, o cuiro po medio. Se eu isto non lle como nada, hombre, é o meu como. Eu si que era o meu como anque sin que tivo. Entón, contaba sempre os contos de Benito Limideiro. O porco, no velli era o o porco é mellor porque é meu, non? Claro, porque é teu, eu teu cómolo, eu o pachán que non lle comía nada. E iba para mí, poñese así nun alto dunha pedra, o meu abuelo, e dicía, no vello é o Revino, porque era o máis rico. E na Carballo era o Peneiro, porque era labrador, era da renda, pero era labrador. E por riba deles todos é Benito Limideiro. No vello é o Revino, na Carballo é o Peneiro, e por riba deles todos é Benito Limideiro. E entón eu agora tamén canto-lle a chocarme o Limideiro. Copias. Ahora que falas de porco, xusto acabamos de ter, xa che comentaba antes, a nosa querida invitada Bintú, que ven de Senegal, que é musulmana, bueno, comentounos que porco non se come, non poden comer porco, teño prohibido. Aquí o porco foi o noso sustento durante moitísimos anos, verdad? Si, eu somos igual. Cal era o alimento que destacaba cando ti eras máis nena, cando ti eras pequena? Que comíades habitualmente? Pois, era o porco, follados. Sabes que é o follado? Hombre, claro. Contanos que é o follado. Follados. Contanos que é o follado, que é? O follado, chaman-lhe de outra maneira, pero nós chamámoslle follados. Ovos, talladas, fariña de cosachada da casa, de trigo. Con fariña de trigo, todos. Ovos poucos, porque había que vendelos. Para facer o carto. Diz que sempre era para pagar a contribución. A contribución era sempre, cando se facía un peso, era para pagar a contribución e carda, todo. E eu a assim, pero me cago na contribución, para a contribución, vamos a ver. Pagamos sempre a contribución. Hai que pagar, pero como non hai que xuntar o carto para a contribución. A mara do povo, sí, para vestir-se, como que se vestía. Canta roupa. Mira, que roupa tiñades cando ti eras nena? O teu armario como era? O teu armario? Se había unha máis, para todos. Para todos. E que roupa había dentro del? Tiñas unha roupa para cada día da semana? Que, por Dios. Botábamos amendos, que yo, un amendo cocido, botábamos así, facía moda e máis vestíamos, tapábamos. E os días de festa, os domingos ou así? Ese día tiñamos un... Tiñades había unha que roupa? lavala un día, para depois botala limpiña. Quen a lavaba? Miña nai. Miña nai máis eu. Aquí a lavaba na lavadora, claro. Vai para a lavadora, no río. No río da água corrente, fui un lavado, hasta fui eu, unha pedra e lavar o río, ela. Lavabas a roupa no todos, río. como todos, non era ela. Sí, bromeaba, claro. Si que ela iba a lavar o río. Era no río. E cocíase na casa tamén, o pan. En pleno inverno tamén había que lavar a roupa, non? Igual, enxoale o lume. Era a secadora, o lume. O sea, que temos a lavadora, que era o río, e a secadora, que era o lume, non? Era o lume. O lume era importante, verdad? O lume, sí, moi importante. No inverno estaba sempre prendido. E na casa onde me criei, chamame a casa de xunta, porque a miña nai tamén tiña moito amor marchar. E meu pai igual, tamén tiña... Non, ao contrario, todos eles tiñan... Hasta o meu abuelo... Bueno, xa acordo pouco, morreu, xa é moitos anos. E meu pai ainda morreu ano pasado. Cantos anos tiña? 97. 97. Foi como adorou de toda a familia nosa. 97 anos, 97 anos. Casi nunca fui a un médico. Algo fui, pero moi pouco. E cal crees que era o secreto seu para ser tan duradeiro, tan Riábase longevo? tamén, riábase moito ao final cuidaba unha cuñada, cuidou unha cuñada miña, que eu vim para dois. E riábase, papá, hai que comer isto, papá, hai que comer o outro. Coño, mata-me a fame, isto non me gusta, outro non tampouco. Pero ela ría, esa alegría túa, esa pasión pola música, heredástela do teu pai? Meu pai. Do teu pai. Marchou para León. Para León ganar, iba a ganar os cartos. Pero non lle vin, levou unha pendeireta que eu tiña, ai que de mal este me botou, Marchouxe coa túa pandeireta? Unha pendeireta. E cando ven trouxe-lhe corrompido. Viña así, pero meu pai, que lhe fixeste? Pois, de tocar a louco os outros. Rompiu, e dixo, ai, pois, eu sin pendeireta non quero tal. Eu xa morri condenado, cando mirei, non a tiña, marchaste, a mí non me dixeste nada, marchaste, porque se lle dixía, non lle deixa a mí, que me gustaba a mí. Bueno, depois un irmán comprou-me un embeiñas, 10 euros. Me custara 10 euros, ainda trompa por 10. Canto che custara? 10 pesos. 10 euros, sí. 10 pesos, sí, aquela. Mira, unha cousa, Carmen, ti, cando eras pequena, que querías ser de maior? Acordaste? Acordo. A que querías ser? Eu chamábale cantante. Quería eu cantar nunha orquesta como os outros. Gustaba mesmo.
e vía bailar os outros, e aprendía as cancións desde baixo, e bailava ali en baixo canto me daba gana. E dixía ali un veciño, aí, Manuel, eu, máis estrella que era a miña nai, eu se tiña a túa filla, botaba algo, pero non podían, non tiña. Non había oportunidades? Non había. Estudiastes? Fostes á escuela? A escuela fun, pero... Canto tempo fostes á escuela? Iba cando podía ir, que tiña que dar con meus irmáns. Fun. Hasta cheguei a dividir, a multiplicar, a sumar, a todas as cousas, a facer unha carta pouco máis. E ti eras a responsable de cuidar aos teus irmáns, Sí, non? eu fui responsable, sí. Sí, eu era, a ver... Dáballe de comer, protegíalos? E facía, cocía no forno... Con cantos anos? Ai, con 7, 8 anos ou 9. Ti, con 7, 8 anos? Aí cuidamos todos, Xa cuidabas a toda sí, a tamén, prole? todos eles mirei Deus por min, todos... Tes falta daquele, tes falta do outro, todos veñen a pé de min. A verdade é que todos... Son ainda máis pobre, quero dicir eu... Todos están mellor que min. Teño máis leira, ou foron para casa máis fuertes. Pero veñen máis a pé de min que fuerte que o comer. Pero nós non estamos contentos como estamos. Eu digo agora mesmo, teño unha pensión, unha boa cama para dormir, unha casa que nin é boa nin é cativa, pero non é tampouco tan cativa. Eu xa me non preciso máis nada. Que máis se pode pedir, non? Non quero máis nada. Quería, pero... pero tampouco tiña aquela chaladura por dicir, como o Raquel velho, como é que dá aquilo, como é que do outro. Non. Eu non sou interesada nisso, Non era interesada, nunca fui. E depois o carto, repartia-se conforme se me daba un peso, ainda hardaba muito para toda a semana. Mira, Carmen, o día do teu cumpleaños que día é? Que día cumples ti anos? O 12 de enero. O 12 de enero, non? Porque eu teño nos papeles que do mal o meu cumpleaños é 8, que eu faço sempre 8, Pero tardaron en sentar a partida, e agora non todo o papel, porque guarda-se de canto. Teño 8, nasci no 8 de enero. Pero aquí no carné, telo 12, claro. É o que vale agora o do carné, porque se eu digo 8 debaixo na calquera papel, non che vale. Era habitual que entre que nacía o neno... Tardaban en ir e sentar a partida. O registro, non? Eso foi o cote deles. Mira, falando do cumpleaños, ti cando eras pequena, cando cumplías anos, que regalos che facían a ti de pequena? Dou-me culto, non facía nada. Soplabas velas ou así? Nem soplaba velas sequer. Como se Facíamos un celebraba? jantar e algo mellor, un pouco mellor. Unha caldeirada. De que? De bacalao. Bacalao gastaban, Bacalao ainda gastaban. Daquela non era tan cara ainda como outros. Outros ia caro, pero daquela... sí. Bueno. Mas a cando botábamos a horta, probábamos os chorizos. Os chorizos que se facían dos nosos porcos que se mataban na casa. Solo cando botaba de la horta? Sí, a ver, poñerles eiros e das colas. Depois, cando acabemos, antamos ben, mas collemos un anaco dun chorizo para cada un. Eso era unha festa casi, non? O do meu irmán é máis grande, cortando unha meia máis. Porque éramos moitos, e non estaban feito. Claro. Claro, que mira que 12 personas nunha casa, son moita xente. Carmen, fame... Fame nada, Fame de cousa boa pasámosla, claro que pasamos. Pero pan, broe, unha empanada, porque cosechábamos o trigo, moía, así. En Novelle, me dixestes, non? Moer moíase nas casas novas. Sí, pero ti fostes... non son Novelle. Pero unha cousa, ali en Novelle ou ali ao lado, había xente que pasara fame. Había eso? Había. Había ali uns, como se eran labradores, Pero o pai tiña sin dar nombres ni nada, sí, pero... o pai tiña amigas por ele diante, estaban mal gastadas os fillos, roubaban, pedíanos a nós, os outros, viñan pedir un chorizo, marchaban con eles na cintura, e ainda repartíamos do pouco que había, os fillos non tiñan culpa, quen tiña culpa era o seu pai, porque daba-lhe ao mundo e non comía no selo. E tamén depois os outros non, os outros tamén eran labradores máis fuertes tamén. E os labradores tamén eran, pero non sabían levar a cousa para diante. Non eran responsables da súa propia... Claro, os teus fillos, e vas dar aos outros, e deste os teus fillos pasan fame. Contábanme, non sei, creo que fui nunha... Non sei se fui en Pasarela ou por aquí, que me contaron que había familias que tiñan tantos fillos que incluso os máis bebés, os máis pequenos, eran amamantados por outras mulleres. Ai, sí. Sónache eso? Sí, non é? Eu tamén fui mandado por outras mulleres, chamaban a miña ama.
A ti douche de mamar outra muller que non era tua nai? Si, miña nai tamén me daba, pero non tiña leite abondo, e había outra, dábame tamén. E depois chamaballe miña ama, que ten... E sempre te quis un diferente. Vou á casa de miña ama, vou á casa de miña ama. Ainda estou a traballar ali, o jornal. Non sei se esta pregunta é un pouco tonta, pero a tua ama recibía algo a cambio? Nada. Ou simplemente era por Era axudar? porque ela quería. É porque se levaba ben con miña nai. Aí, pois... Non, eso non había nada a cambio. Que bonito, Depois matábase o porquinho que era. Claro. Viu, bueno. O para mí só comíamos todos aquele día. Todos a mesa. 3 mesas. Eran unhas mesas destas de levantar para arriba. Pois baixaba na mesa, os bancos, unha lareira e outros. Nós tiñamos 3 mesas. 3 mesas. E todas as mesas estaban cheias de gente. Comer rasos. A pouco máis non daba raso ningún. E o que quedaba? Que se facía con O ele? que quedaba Salábase? con un cacho de touciño, eso, pois, facíase algún chorizo. Por o touciño, eso, pois, salábase, claro. Estaba salado, que na vera non había. Ainda non había luz. Claro, non había... Ainda non había luz que había de vez, ainda non había con luz de carburo. De carburo, verdad? Chamaban a luz de carburo do gas. E pas festas e así? E para ir ao muiño, o farol. Ah, vale, É un tizón. Para o muiño, sí. Iba un tizón da dobla de carballo. E ibas alumbrando, hai que ir ao muiño que non sei se acabaría. Hai que sacarle o miño porque Tiñedes medo? tócalle outro. Tiñedes medo? Ai, medo, que non ibas, que tiñas, sola non ibas. Medo a que? Medo que viñera o lobo, así, esas cousas, que non, outra cousa non había, coches non había ni nada, non, quero dicir que viñese o lobo, así. Algunha vez a ti che sona de que che contaran ou que ti viras que houbera un ataque dun lobo a unha persona? Ai, sí. Naqueles Deu un tempos? serrán, unha que era modista. Ainda está unha cruz ali, chamanlle a cruz da moza enterrada. Comiu o lobo que dá nos ocos. Comiu o lobo? Comiu o lobo. Xa hai moitos anos que non me acordo, pero o que sinto falar. O sea que neses tempos as persoas competían directamente co mundo natural, cos animales. Sí, cos animales e con todo, sí que sí. Cal era o traballo máis duro que ti tiñas que facer neses tempos, cando ti eras rapaciña ou moza? Cal era o traballo máis complicado, máis duro? Bueno, pois, ao final gustaba, rozar no monte, cavar, que se cavaba aquilo para queimar, para depois botar o trigo no monte. Cavar, depois queimar, que se faz a latilhada, chamaban. Ti ibas cavar? E ve, ainda fun aquí en Brodores. Fun cavar a forxear, a fazer rapas, para botar os pinos, había traballos que só fixeran os homes ou traballos que só fixeran as mulleres? Naqueles tempos? Naqueles tempos as mulleres facían con eles. Eu fun traballar aos Trebimiantos, desde Novelle. O Cornado, chamaban ali, ao pasar a Ariosa, por ali, todo. Por ali plantei, tuve un plantei. Andando, volver andando. Às vezes com a safra ao lombo, que pesava 20 quilos ou mais. A safra para petar a jeijada. Andávamos os anacos, unha vez a outra, vez a outra. Cuidado, cada molladura... Mollada hasta cando chovía. Pois claro, cando viña chuvia, se non levabas nada, non esperas que non chove, chavas. Nada, chovía, veña, Sí, chovía, nada, andando hasta non veña. Outra vez. Cuidado, que había kilómetros que non é... Mira, unha cousa que nos interesa moito, que xa comentamos antes, bueno, no primeiro dos programas, comentábamos como eran as festas naqueles tempos. Era para saber, se ti nos poderas contar, como eran as festas que había, as reunións que había, onde había festas, cando había festas. Festas, pola festa propia, chame San Sebastián, que é o do Zarramo, mas Santa Cruz. Santa Cruz era a mellor festa. A festa era en 2 días. Había música? Había. Quen tocaba? Un heiteiro. Un heiteiro. As festas, no velho, viñan aos bailes un heiteiro de Olveira. Tocare. E morriu unha vella aquel día, e non estábamos nós. A esa vela era darlle cuerda, dábamos cuerda á vella para que vivise, para nós poder bailar, a vos tocar, fazer todo. Nós, que a pendeiretas tamén. Pero a vella non volví. Quería decir dar cuerda á señora que... A señora... Para que houbera festa, non? Morriu con do susto. A señora que morriu con do susto. Antes a xente... E non é a xente de Pousano. Ao morrer a señora non houve baile, non houve nada. Antes morríase antes. Refiérome. Canto tempo duraba, o sea, cando ti eras nena había xente de 90 anos, Non había, non. Non había? Meu abuelo tiña 90, bueno, 65. Cando morriu? Chegoulle aquel día a carta de cobrar o subsidio.
Xa non aproveitou nada, xa morrí. O mismo Miña día. abuela xa non me acordo. Xa non me acordo, xa morreu. Vaya Xa día morreu tamén. novo. Por iso digo, en cambio, meu pai, pois, mire, hasta os 97. Hasta os 97. Hasta non, xa estaba facendo 91. É que se entrou ainda ano pasado. Pois aí a xente lle parecía o velho, e dicir, pero ainda che vive o teu pai. Xa me parece velho. Eu, meu pai vivía. Assim, pô, mira, meu pai é máis velho, E mira, bueno, ti vas polos pasos do teu pai, ti hasta os 97 a máis alá, Queremos che... Non tuvo na saúde. E nós que o besamos. Non tuvo na saúde do meu pai, nunca. Bueno, nunca. Andar moza tuvo, pero depois... Mira, foi nunha desas festas que ti conocestes a túa parexa? Foi nunha festa? Santa Margarida. Foi nunha festa? Sí. Ai, non. Santa Margarida non fui. Fui en Bordoia mesmo. Ajá. Cando Fostes ti viña a festa de Verdellas? Viña a festa, un daqui de Bordoia que xa morreu tamén, que se chamaba Ginio. A nós éramos algo de familia, viñamos á festa. Cantos anos tiñas cando conocestes? Que sei con 19. A cantos tiña, claro. Tería 18, porque xa logo non casaba. É como antes do matrimonio, como víadesvos, quedabades, é así? Ai, sí. É como eran Depois as... aí iba... Que ibades pasear, así, ou que? Iba a pasear, ele traía a bicicleta, que era o que tiña, que outra cousa non había. De Verdollas hasta lá. De Bordoia xa está a Zarramo, depois sí. De Bordoia, claro, de Bordoia está a Zarramo. Vivistelo... E depois as festas que a pouca que Santa Margarida, a festa de Baíñas, as que había en Sarramo, esas eran máis, non. E depois era longe, non podías. Non é como agora que olha o goches, non podes. Non. Nin había un teléfono tampouco, non había nada. Carmen, ti estabas enamorada, enamoraste. Non moito. Non moito. Que é o amor? Que é estar enamorado? Non sei que é o enamorado? amor. Non, é que o meu pai, ás veces, aquele non me gusta, outro non me gusta. E ao final, se cara depois ao final, basta que non pior ainda que hai. Pero bueno, é así. A cousa pasa así. Pasou. Mira, E depois aí van casando as outras, e eu pensaba que casar que era outra cousa, que non pensei que era casar. Que era eso, casar. Ignoraba moitas cousas. Puf. claro, Eras moi nova. Era moi nova, os con 19 anos, unha rapaza, que pouco menos ten estes, coño. Ten menos, pero... Logo che. Bueno, volvendo a citar aquí a nosa primeira invitada, que díxonos que se casou cando tiña 14 anos. A miña filla máis bella con 16, que sou. 14 anos. Con 16 anos que sou máis bella. E a máis nova está solteira. Que ten 40. Recordas a túa boda? Como foi a vosa boda? E non se acordo. Ibas de blanco así ou... Que va de negro. Tiña razón. Que era negra boda. O traxo fixo unha madriña miña, fixo un traxo verdoso, pero escurinho do todo. Un velo así na cabeza, o coxo da bolsa, porque é da familia do meu home, os da bolsa de veñas a carteira, é da familia do meu home. E, bueno, trouxeron unha bola de viño, bebía junto. Dios me perdón. Bueno, vieron o casamento, pagaron o casamento, é unha colcha, xa está, aí está o casamento feito. No velho fui unha festa, e tiña unha cociñeira e todo. Carniña de porco, e por ali, un pan de huevos. Canto tempo tardastes en ter a túa primeira filla despois... Porque ti cantos fillos, cantas fillas tes? Tes dúas. Canto tempo, desde que te casastes hasta que a tuvestes, canto pasou? 2 anos, a primeira 2 anos. 2 anos. E outra 14. Estaban separadas no tempo, Sí. Separada de tempo, outro 22 e esa tiña 37 anos. Esa dicía que era bella, que con 37 anos, que era moi bella. Quen te axudou nos partos, Carmen? O platicante de Bordoés, un platicante que había ali. Na túa casa foi? Fui. Os dous? Non, a máis nova non, a máis nova foi na Coruña. Foi na Coruña, pero a outra non, a outra foi a Santiago. A Santiago do Pajo, non nacía. Eran 4 kilos e medio, e non salía. Xa, era... 4 kilos e medio, xa gorda tamén. Era unha cría bastante... Sí. Entón, tuve que ir a Santiago. Ajá. A buscar os cartos dos meus pais. Claro. Había que pagar, que ali non... Agora hai o seguro, pero daquela non había. Desde que ti te casastes, a que vos dedicabades? Vos, en que traballabades? Eu no monte, por aí, a traballar con ferroquiño, con do boallo, para roios. E el? E ele foi por aí polas obras tamén, iba polas obras. Bueno, foi para Suíça, foi para Canarias, foi por aí tamén de Pujanar, onde. Bueno.
Que é o mellor, que é o mellor e o peor, as dúas cousas, que é o mellor e o peor de vivir casada coa túa parella nunha casa? Que é o mellor e que é o peor? Que me dirías? O pior é ter sogros. Encantas-nos, Carmen, encantas a túa liberdade. É que eu ouso propiamente, que a miña filla casara para junto a mí, non quería que tuveras junto a mí. Porque eu creo que son boa, pero justamente como eles queren, ainda non son. Porque a mí quero... hai que levantarse da cama tamén me levanto eu. Como non tiña que levantar o anco, non puder. Esas cousas. Entón, non, eles viven a justo eu tamén. A miña filla agora mesmo está na Coruña. Eu estou aquí, ela está contente, eu estou contente. A noite ben pasou a casa baixo pasar por aí a boa vida, que tamén, a ver, ten 40 anos, está solteira, tamén ten que vivir. Bueno, cando ven, mamãe, onde estás? Mamãe, onde foste? Dixo que viña aquí. Eso gusta-me moito, vai, aunque ela non queira ir, quer que vai eu. É así. Así que o peor da vida en parella son os sogros. É o mellor? Non será todo. Non, claro. Pero bueno, pero da miña vida fui. Sogros eran tú, pero a sogra, desde a punta dos pés hasta a cabeza estaba así. É que é o mellor de vivir en pareja. Porque era o fillo único. Entón, sí, ele tampouco estaba no medio do meu, mas a mitad das veces íamos a persona, é que non sofría eu. Claro. Porque eu eso non tenho culpa. Fui ela que me dixe así, fui outro que me dixe... Empezámos así unha discusión. Entón, non foi complicada a convivencia. Foi moi complicada. Foi complicada. Eh. Pasa a pesar de que, nas mellores familias. Que eu dije a si mismo que eu non me gustaba vivir así, non me gustaba... Ni me gusta para ninguén esa vida. Se puderas volver atrás, cambiarías eso? Cambiaba, sí. E que é o mellor de vivir co teu marido? Aunque teñas ben pouco. Se vas para a tua cama sí. co teu fillo, xa co teu mulher... Claro. Acabou-se, non é... Descontilavas a cousa, nin cansaba outra cousa, nin ti és puta, nin no outro borracho, nin no outro aquele outro, acabou-se, non hai máis. Aguantava vos un ou outro, acabou-se. Claro. Eu penso tudo ao contrario. Claro. Pero bueno, agora están mortos, que tiño perdón. Ti consideraste... tempo. Carmen, ti consideraste unha persona maior? Bella? Como bella? Non me considero. Non me... Parece que non son tan bella como son. Ai, Dios mío. Dicimo que estou toleo. Porque gustame moito a cousas do momento. Non sabe mal a ninguén, pero gustame ir a un sitio porque teño xente da miña edad, pasarlo ben, se non tan da miña edad tamén, xa non me gusta ir, se de noite tampouco. É que tanto é que ainda hoxe, alma condenada, xa máis 10, xa van ser as 11, mas se é a 10 da noite. Se é a 10 da noite xa non vou. A miña cabeza traballa así. E depois perguntei-lhe Paquita. E dixo, non o que falei con María. E dixo, bueno, pois entón eu estou no certo. Só non hai bien que tirar o traxe e volver a poñer os trapos. É así. Unha cousa, Carmen, daquela, ti consideraste unha persona nova por dentro, o sea, nova, unha persona xoven, non? Non é por dicilo, pero sou unha persona que aprecian-me moito, xente. Eu se falta un día de misa ou calquera, aí está na porta. Aló, penso que ou se penso que teñen moito interés, principalmente Paquita e a súa familia toda. Sí, axudaron moito cando fui da miña enfermedade. A túa enfermedade dixésteme que xa detectaron no ano? No 2010. Pero tuve moitos anos. Que síntomas? Foi unha proba rutinaria e víroncho ou ti tiñas síntomas? Eu tiña cansancio. E dixen, meu pá, non ves que teño daquela, estou moi cansada. Pero no análise non che sal, facía análise non che salí. Hasta que fixe un chequeo por todo. E bueno, alo foron, mira na máquina, mire. E foron perito un irmán de Paquita. Comí aquel día que non tiña filla na casa. Bueno, así. E dixo, dalle a man a súa filla que non lle temos moi boas noticias. Esas cousas así unha cousa. Aló, teño aló. Tiene cáncer e é de los malos. Joder. Xa parece que a filla non era o mesmo que eles que estaban, que fora filla nin outro. Donde era o cáncer? En que zona era? O peito, sí. Todo o singueiro. Que sentistes nese momento?
Joder, como esa hora estás como aquí mismo. E ven unha persona checaba un cuchillo por detrás. Porque eu encontrábame ben. Eu víame cansada así, pero non me encontraba. E chea de alegría. Agora podo facer isto, agora podo facer... Nada, miñas... Os meus plans só se baixaron todos. Pouso parado, me dixía eu, o antes posible, sicamos con todos os namorantes da galera. Quitamos de pensar, non, aquí non lle operamos. E logo, pero non se operense aquí. Sí, pero o seu caso non é ese. Você ten que ir a chaman ao hospital militar, que é un doutor que nós conocemos, o doutor Campillo, bueno, se teño que ir, pero antes despacharon o contado, e logo fumo. Por certo, fumo atenderon moi ben, un médico bastante bo, e ainda agora. Fumo un día, xa pasaban 2 anos. Ti, nese momento, Carmen, cando che deron esa noticia, ti estabas vivindo sola nese momento? Ou... Non, teño a miña sogra e fillos. Vale. Os fillos, a filla máis nova era pequena. Ok, vale. A Jessita que cando a ti, quero dicir, eu era pequena daquela. E cando chegastes a casa ese día, que fixestes? Chorastes a máis non poder? Chorou todo o mundo. Chorou, bueno, pois, non te queca. Aquela tamén no tubo, aquele outro tamén, a salir un pediante. Tiñalle medo a morrer? Nese momento? Hasta non lle tiña medo a morrer, porque tiña medo a sofrir moito. Joder, eu dixo, pero me cago en Dios, un cáncer, ainda dos malos, ainda me din, por aí. Joder, e depois, ou daron-me outra vez outra mala pasada, no 2020. Joder, outra vez. Veña quimio outra vez. Porque pasastes por todas as, o sea, por toda a quimio, por operación, quimio, e todo. sin pelo, todo. Viaxes a la voz de Dios, gracias que tiña meus irmáns, todos, bueno, houve viaxes para todos. Sí, que sí, Ainda estou indo a representacións, Sí que sí. Pero bueno, agora vou cada 6 meses, non vou tanto. Telo bastante superado, non? Teño bastante superado, así que teño. Teño bastante. Agora polo brazo, ainda fui na ambulancia. Dixo, nada, tes que fui 2 meses a levar a rehabilitación ao brazo. A Coruña. E cuidado, que estei pasado a tesouro. Porque iba con coche, ou levábame unha veciña, ou levábame os fillos cando están, pero non están sempre, que tamén teñen os seus traballos, non todos os lugares. Carmen, mira, cando che operaron? En que ano? Detectancho no 2010. Cando che fixeron a operación? Fixeron, agora mesmo, non me acordo ben, pero quero dicir, eu que xa fui no... Dali un mes, como me separaron, xa me fixeron, non pasa que agora mesmo, non teño. Esa operación consiste en extraerche toda... Quitaronme mitad. Diz que é como cando temos un orano nun sitio e che quitan aquilo sí. e xa está. Pero despois, un día vin a doutora aquí a Vimianzo, que eu son asmática tamén, e vin, así, escuitoume, pero vim o peito, e tiña 3 granos así, e tiña que te sei Carmen. Isto nada, é o que fui, dixi eu, fui operado de cáncer, isto non é nada, que a mí non me doi, non é nada. Xa me andou vile outra doutora do outro lado, quitoulle unha foto, xa me preparou papeles todo para si. Joder, outra vez. Bueno, aí viñestes un pouco abaixo, non? Outra vez, non nada que volva a ter, nada. Xa, ao veren elas preparar tanto a carreira sin eu pedir causa ninguna. Quen foi a primeira persona a que lle contastes eso? A que lle contastes que che acababan de ver esas cousas aí? Fui o home, mas fillos tamén. O home e os fillos, miña sobre... Tu vestes apoio por parte da tua familia, supoño, non? Moito apoio, moito, non me deixaban moverme por un lado nin por outro. En que momento soupestes? Porque claro, nese momento dixéronche, mira, isto hai que mandarche para lá porque isto non ten boa pinta. Claro. Non ten boa pinta. Non ten boa pinta, pero non é como a Deus outra vez, mira que che... A ver, é como a pataca que non está podre, quitas aquilo e xa queda. Bueno, primeiro era aquilo, pero depois xa foi todo. Ainda un viaje máis para baixo. Claro. Ponto outra vez. Claro. Veña, outra quimia. Vamos a quimia outra vez, veña. A quimia é moi dolorosa, moi. Por qué? Porque choquei, joder. Como te sintes? Sintes-te mareada sempre, sin forças. Con náuseas? Con náuseas, con gana de ir ao baño continuo, pero... Mésese. Pero teste de pé? Podeste manter de pé? Era unha vez. Moitas veces chamaban ao teléfono, que depois, no 2019, aquí había teléfono. E chamábame, e mira que non son a miña de najar o teléfono, e dixo, ai, perdona, pois teño que ir ao baño, porque se botou moito tempo. E botou moito tempo, se estás enferme, cánsache.
Cansaste porque te queres sentar, non é que queres ir ao baño nin sempre tampouco, pero cansas. Cuidado, eu pensei nas moi putas. Veño de levar a radio aquí, tens que ir a pararte a garante. Xa todo preparado. Sí, a garante. Bueno, non me quedou mal, que a marca non, ainda non me quedou. Colleron por un sitiño así. Hai que facer unha biopsia, tens que pararte outra vez. Outra biopsia máis, serio. Non fago máis biopsias, non fago máis. Porque doía-me moito, me falta de Dios. Doía-me moitísimo. Mira unha cousa, dixen eu. Quítame o que teña que quitar e despois hago análises. Porque eles miraron do médico, miraron un para outro. E terá razón a señora. Pois, quitáronme, botei ali 2 días, quitáronme como me tiñan que quitar. Queríame levantar e a cabeza iba-me para trás. Eu non podía com a miña cabeza. A filha levantar-me a cabeza para arriba. Pero claro, era porque tiña o corte ainda tamén, entonces, bueno. Botei ali uns días e depois a 8 días chamáronme. Carme, tenemos unha buena noticia para usted. A ver, levo 2 anos sin telavoz, a ver se tiña un día bo. Non é de los malos, non é cáncer do malo, que é a tiroides. Quitamos a mitad de tiroides. Bueno, mitad de tiroides. Dentro do malo, oye, pues... Dentro do malo, pois, polo menos... Sí, isto non ten dúda ningún. Bueno, pois non ten dúda. Xa está, unha menos. Bueno, é así. E foste superando esas cousas. Unha pregunta, como encaixa a música dentro deste contexto? Porque se desde o 2010 che dan esta noticia, tes que operarte e todo eso, e despois hai unha recaída e tal, neses momentos un non quere tocar, non quere cantar. Non quero. Pero depois foi unha festa de San Pedro, a sardiñada, foi sempre moi bonita. Ainda estaba o Ignacio de por aquí, esse o centro da... naquele tempo... E depois eu cantaba, eu chorei o domingo à tarde. E entón, sí, o Ignacio gostava assim. E depois se começaram a chamar a xente. Era o tío onde aprender na rádio, eu sentia na rádio. E eu dicía justamente como é. E entón, foi para Dios, tamén a outra festa da Carvalheira, a mesma historia. Eu chorei. Viña nun que tocaba a gaita Hellé, era de Fisterra. Estaba mudo. Na miña vida, que tamén ensinaba, tocaba a gaita Hellé, tiña aquí un tubiño e aquel lado. E ele faltaba unha muller, porque morrerei unha do grupo. E sentime ben por min tamén. E como eu sabía que se nunca tocar gaita, nem nunca tuvera, como me explicaba a mamá cando acababa, cando había que parar, facía-me assim, ou assim que viste. Então, cada sigo tocando, conseguia tocando. A cando me dizia assim, então paraba cando o grupo, se non facía unha atropellada. O sea, que ese momento foi como un antes e un despois, non? Un antes e un despois. Xa parece que se dá así un subidón. Pero, joder, que vai ser unha festa dun día dali a 2 días que se queda sin pelo do todo. Me falta de olha como se... Ai, veste que parece que... Todo cara, eu xa dixía, isto é todo cara, non teño cabeza. Levastes moi mal o de perder o pelo, verdad? Levei non moi mal, moitos. Din que é unha das partes máis complicadas, sí. Eso que levas unha peluca, préstenches ali, tiña de asco, como... Aquele coi, cantaba, Carmen, postes un pelo bo. E trouxera aquí a festa dos maiores. E eu andaba con cuidado que non me tirasen, que senón escapaba a cabeza. E se marcha para a cabeza, pá. Teño pelo bonito, sí. E o pelo bonito que é doutro, pelo era doutro. Bueno, Carmen, vaya. Depois botei un horro e fora, nada, non manches. E ao hospital xa iba sin nada. Que a cabeza, eles xa iban sin nada na cabeza. Ao final tens que te facer, porque non cho nazo pelo así a 2 días. Tarda, che na serie. E bueno, e agora, pois mira. E agora vas tirando. Teño 2 bisnetos, teño 2 netos, neta, está famosos. E bueno, son todos, son a nena bonita de todos. Non fan cousa con un... Sí, e tamén, cando fago, mira, mamá, fai un caldinho, porque salga moi... Bueno, o caldo sale ben todo mundo, se lle botou que lle ten que botar. Pero bueno, sei que ven a gente tamén, ainda faz algo máis... Sí, que esa cadra vai sen osso do becerro, pero se levo, outra vez esa cadra para nós non leva. Ainda se fai os... Carmen, unha pregunta que teño curiosidade por saber. Ti eres supersticiosa? Crees na suerte? Crees en... En que cree Carmen Libideiro? Cales son as túas creencias? Na maioría non creo nada, mon.
Non creo, creen, Hai xente que cree neso, o que? Hai. Miños soros eran, E as carteiras, as brujas, por aí. Pero non é, non... Pa aquí iba así a... O sea, carteiras que eran mulleres que botaban as cartas, así? Sí, botaban as cartas, María de Bolsa, ría o libro, tiña un libro. Era como un sino que teres. Gustábamos escutar, pero non... É interesante para oír, pero como cambiou unha película de... Non sei o que dicía un irmán da miña sogra, dicía, as meias que se me colan todas ao lombo, que ela todas ao lado. Se non... Dicir nin merecer, nin por merecer, non te deixan merecer. Iso decidiron, sempre. Porque din, non, pero hai malos ollos, hai malos... Malos ollos non merecen nada, non ten por que te afetar. Botarlle os cornos, xa está. En Dios? Crees en Dios? Un será, non? Sei o que sei, o Dios o que chaman Jehová, que sei o que queire, pero algo hai. Algo ten que ver, digo eu. Crees nun poder sobrenatural? Quen creou o mundo Agora todo eso, non? Agora mesmo, ven a dar un abrazo tamén, porque sempre, cando íbamos a andar, encontramos, aguantaremos Carme, aguantaremos, hemos de facer o que podamos, hombre. Eu creo que sí. Hai que darle marcha, bueno, mira, ti xa vais con 20, a ver, son 24 anos, son, 24 anos non son do 2010, pero bueno. Sí. Bueno, eu tamén non fago o que podo. Pô, cando ven e di mi lá e cano que tan malo pensei. Eu para mí xa estaba morto. E dicía eu, a ti que vistes cando estaba morto? Porque morto non estás, que estás aquí. Pois mire, eu vi cabezas, un túnel escuro. De verdade, dicen eu, pero me cago en diolas. Se morremos, eu penso que desde que morramos non sentimos nada. Eu pensei sí, que non... Estamos mortos como estuveramos dormindo. Eu penso así. Non. Eu morrín, eu para mí estaba morto. E cando falei, cando escoitei, pero logo non estaba morto. Que dixo o meu fillo, xe? Eu non estaba morto. Papá, como é bien estar morto se estás aquí? Pois eu morrín, Eu morrín, vim unha chea de cabezas num túnel escuro. E si, eu quedo así imaginando, eu me pois... E ver, se non estamos mal da chaveta ou se será así a vida. Hai moita xente que describe experiencias próximas á morte falan desa... Ten cousas escritas. Desa luz, dese túnel. Ten cousas escritas na súa casa. Ti crees que hai vida máis alá da morte? Que hai algo despois? Ti que crees? Eu creo que o ben que se ten que pagar nun lado é o mal tamén, se non é Dios é outro, pero... Isto tamén se faz mal a todo o mundo. Tanto ten o bo como o malo, tamén xa tanto ten ser bo como o malo. Eu penso que ben. Tipo, xa veces que hai unha morte, por exemplo, e mire a familia atrás. Pero é unha familia houve guerrilleros, Sabes o que din? Faias o porco a paus o bacurinho. Ese é o que din. Como é? Faias o porco a paus o bacurinho. O bacoriño, non? O bacurinho. Carmen, que é o que máis che fai rir neste mundo? O que máis che fai rir? Non sei agora mismo, non sei. Eso é como che fai, como che cae a cousa gracia. Chistes e eso? Chistes tamén. Sabes algún chiste? Se son peludos. Que son chistes peludos? Son peludos. Non sei chistes. Pero sei... Pero cantareas peludas sí que sabes. Cantareas peludas, sí. Sí que xa temos falado, peludos, non? moi peludos. E as peludas teñen así un... Pero, bueno, eu... Como lle dixo, foron outra excursión que o cura, e dixo, eu, mira que os te vai ser como os outros, e dos curas vai ser como a balba. E dixo, non, Carmen, eu na misa quero ser correcto. Agora que depois nunha excursión sou como a vos. Eu sou unha persona máis. Bueno, se iría unha cousa que non lle guste, xa lle digo antes de empezar. Bueno, que día era un cura como os outros. Sí. Un máis? Un máis. Escoitaba o que había que escoitar, Había que escoitar, bo ou malo. Ele iba a escoitar o bo ou malo, Despois vas nos tocar algunha desas, non? Sí, eu. Sí. E mira, unha cousa. Que consello, xa estamos acabando con esta parte, xa ímonos poñer coa música un pouquiño, pero que consello lle darías a xente nova de hoxe en día? Sea que, ou non sei, calquera cousa que che gustaría que che dixeran a ti cando tiñas 15 anos, ou 16, ou 17 anos. Que eu lle digo a todos eles non de queirar nunca vivide nin drogas. Porque ao largo trae mal resultado, porque o seis de xente canta con esa peça todo é alegre, todo é alegría, pero depois non é. Trae cola, non? Trae cola, cambia o sentido, porque eu vexo, dos vexo no lugar. Entón, non...
O alcohol incluído, verdad? O alcohol incluído. Bueno, sobre todo o alcohol, vamos. Sobre todo alcohol. Sí, o Todas, alcohol xa o che sea. tolea, xa non esti, que é o alcohol que fala. E además perden o respeto, perden aquele nunha persona alcoholizada non vale para nada. É un problema moi habitual. Moi habitual. Sí, moi habitual, sí. Sí. Tristemente, non? Pero bueno, vamos pasar a unha parte máis amable. Agora que tamén máis... que é divertido, todo canto poda que a vida acabe, pero depois hai moitas que se divertición sin andar como toñón, como di moitos. Totalmente de acordo. Totalmente, sí. Que é a cousa máis importante da túa vida? Para mí o máis importante son os meus fillos, isto xa é correcto, moi correcto. E ademais dos teus fillos, así, pois, que dirías ti? Que é o que che fai sentir máis ben? Bueno, é como todos os pais, os fillos é como o máis ben é que che aprecien é que che quelen. Ou que ven un cumpleaños é que che quelen ou que che den, aunque sea un caramelo, pero que se acordan de ti. Eso que nos contabas antes desa sardiñada na que ti colleste a pandeireta, nese momento delicado da túa salud, e de repente a xente escoitouche e dixo, esta muller canta moi ben, e que che apreciaron, eso é algo que senta ben, non? Que che fai sentir moi viva, moi ben. Foi unha primeira festa de Berdiós, ainda non estaba moi san, E o home non quixo ir. E eu fui con a chava Neves, fomos andando, desde que sentamos. Berdiós tamén está cerca, depois imos mirar como é aquilo. Fomos andando hasta Berdiós, até vemos. E dixo-nos ali unha fulana que nos... Pois ve, presunta nós ali para baixo do cabazo, que ali, pois sentamos ali, ainda tomamos o café ali, e dixo, bueno, tomamos o café. Pero aquela persona cantava comigo tamén. Era, tá-lhe a pandeireta. Bueno, depois imos tocar ao parque, bueno, depois imos. Pero chegaron outros ricos a Carmen non velío. E depois don Ramón, que foi non segura, a ver Carmen, a ver, non, son serio, non vou, ou non son un muñeco tampouco. Son ricos, son os que valan, ou non son ricos, son pobres. E depois fui cantar con unha de Berdiós, que era Vitoria, de Corblu. Fui cantar con ela. E non son coas que tiña aquí. É porque fixeste, pois fixo-no porque non... Eu se valo tanto valo agora, como cando cheguei afora, ti é o mesmo Sergio, eu sou na mesma Carmen. Non, desprecio non quero tampouco. Visto o visto, todo o que vivistes nestes 78 anos, de que, se é que hai algo do que te arrepintas, de que te arrepintes? De que te arrepintes, en general? Venche algo á cabeza? Bueno, isto non... Volverías a ter a mesma vida que tuvestes? Non. Cambiaría totalmente. Marchaban así polo mundo, pero se o mundo pasara agora conforme acabe, cambiaba. Viaxarías? Viaxaba, sí. A donde irías? Xa fun a Londres tamén. Fun a Londres, pero fui moi pouco tempo, eu quería estar máis. 6 meses. E tuvestes menos? 6 meses tuvestes, dis? Tuve 6 meses, pero quedaba a filla máis nova na casa, con miña sogra. E vine para casa, eu morro, así, ainda tratou máis de 20 anos. Fostes traballar? Fun. E a que te dedicabas ali, se pode A saber? limpiar hoteles. Sí, a limpieza. Pasástelo ben? Moi ben, moi ben. Tanto é que me dixo, era o italiano jefe, e dixía, Carmen, vou ao Español, vou buscar a nena para traer a nena para aquí. A nena daquela tiña 4 anos, ahorita. E vou buscar para aquí, pois vou tamén para aquí, que vai camiña á escuela. Ti é moi traballadora, tamén é traballadora. Que limpesme tanto ti como a 7 que tiña antes. Eu sempre tiña medo de quedar sin traballo, ou que non lle gustara, eu quería gustar, non quería que me chamara mainante, non quería. E bueno, ao final ves para casa, pero depois, se o home non che quer ir, merda, non se pode ir isto. Sí, aquí de todo, aquí podemos dicir de todo, Despois poñemos un pi, non hai problema. Bueno, creo que pode ser un bon momento, antes de pasar á música, creo que pode ser un bon momento para que o público que nos acompaña hoxe poda facer algunha pregunta. Non sei se vos ocorre algunha cousa interesante que preguntarlle a Carmen sobre música, sobre a súa vida, sobre as súas costumbres, sobre como era a vida antes, o mellor. Que me dicides? Tú estes pensando aí... Non se lle acorda nada, porque non... Dámoslle tempo, Eles son doutro planeta. Son generación Z, non? Doutro planeta máis novo. É outro planeta, realmente. É outro mundo, É outro mundo. É outro mundo. Eles viven noutro mundo, cuidado. Eles, todos eles, non...
Pensa que a vida non é así, non é. É como, eso teño comprado, teño dito a moitos chavalas tamén. Aquela velha, parece non é ninguén, se vos dades conta, vemos echar a velhos todos, se non morremos de novos. A velhos é unha cousa que temos que pasar, que te amo máis feos, que te amo máis guapos, pero a velhos che. Sempre. Sempre. Bueno, se temos suerte. E non é nada comparado, esta non é a Carme que vos conoces. Eu cando era nova, non é producir, pero era guapa, non era feia. Ainda eres? Non, agora non, agora teño anos. Ti eres guapa? Agora son velletes. Unha persona é guapa máis alá do que podan ver os ollos. Non? Unha persona pode ser guapa por dentro tamén. Faicho por dentro, nin máis nin menos. Faicho, de verdade, É así, é así. Sí. É así. Hoxe vivimos un pouco, que diría eu, confundidos co tema da tecnología, das redes e todo. Están moi de moda algunhas redes sociais nas que hai vídeos que promoven unha imagen corporal totalmente irreal, con mulleres con unhas proporcións casi, que che diría eu, inalcanzables. E que nos fan ter problemas nese sentido, e pensamos que iso íbamos superalo, pensamos que se estaba superando fai uns anos, pero vai de mal en peor. De mal en peor. Sí, promóvese unha imagen pois totalmente distorsionada do que é un corpo real. Os corpos non son así. Non son así. Os corpos teñen pelos, os corpos teñen ten de todo, teñen de todo. Grasa, os corpos están ben, non? Bueno, a ver, que tal? Pensástedes? Preguntas? Por favor. Sobre a música, se queredes. Non aprendestes a tocar? Na casa, cunha lata de sardiñas. A pandereta con a lata de sardiñas? A tocar a pendereta cunha lata de sardiñas. Porque non tiña pendereta. Eu é onde aprendi, onde eu miraba. Había bailes de chamar-lhe un cabanote, un cabanel. Fazia baile de penderetas. Eu miraba como botaba nos dedos. Eu com 10 anos tocava já. Então, casei-me às 3, pelo menos 7 ou 8 anos, não toquei mal a pendereta. Pero depois fizemos a cachela eu fazia na lei da caldeira. Fazia na cachela, trae a pendereta, tocámos ali. Aí empezou. Depois vieram uns daí do lado de Dumbria, testigos de Jeová. Eu estou aí já num dia à nossa casa. Onde aprender eu aprendi assim, estou assim, já saiu na televisão também, que já fui à televisão. Bueno, aprendindo por ser na lata de sardinhas. E bueno, pois agora tenho que ter pendereta. Tenho que ter uma pendereta. Ficamos a comprar essa de 10 pesos. Uma pendereta. Acabou-se isto anda com a madeira anda cá. Apolhou-se tudo. Herdei na Rodena tocava hasta esse tempo depois. Comecei a tocar. Depois aí, depois já me chamavam. Cóllela todos os días? Non. Non, ainda ben que é un veterinario que me viu tocar un boallo e viña a nós daquela tiñamos vaca, sabe? Que lhe ensinasse a tocar. Eu non te ensino porque acababa de morrer ali un veciño da porta e non me facía xeito eu puñerme a tocar a pendeirete e ele non. E dixo, pois non, pero a ver, na festa do boallo había moitas que tocaban, non era eu solo, era festa da Carvelleira, non. Había moitas, pero non facían como ti. E dixo, bueno, pois agora fago como os novos que había antes, a máis como que sabía antes. Ou se agora sei como a profesora, a máis o que eu sabía de maior que aprendi de solteiro. Entón, así, pecho vai pasando. E así vai pasando do dito a dito. Vai pasando así as cousas. Máis preguntas. A ver, máis preguntas por aí. Tes canción preferida? Cancións. Hai moitas cancións tamén sin pendereta, claro. Que as podes cantar sin ter a pendereta. Pero depois, a verdade, estas que sintes, as que che veñen ao sentido, esta que cantei agora, así... Ela di cal é a tua preferida? As preferidas? Daquela era Sariña Sara, e depois, esas, así... Vas poder cantarnos despois algunha das túas preferidas?
Así es. Hai Dolores Mía tamén, Vale, Dolores vale. tamén, que ese tamén tan... Que opinas da música actual? Bueno, hai Do reggaetón? moi bonitos tamén. Hai moi bonita, tamén os habían feito. Ti poderías tocar un reggaetón aí coa pandereta? Eso Non sei sería- como é o reggaetón. Millor. Non sei ben esas cousas, non sei por que agora levo moitos anos. Millor non meterse. Fora dese mundo. Desas antiguas, desas que tocan entre ahora. Bueno, tocar sei, tocar, a mí non me importa tocar nada. O que sei é que non me importa. Non. Se sabe, nunca te importa. Claro. Estamos gravando agora unha máis bonita, que é a nosa profesora. Moi bonita, traballa. Cuidado, que Que canta moi ben, ela tamén toca a gaita ella, Que ben. esa temos a gaita, está gravada a gaita ella. Que máis? Sí. Chicas, chicos, veña, unha máis. A ver, Non sei qual. unha máis empezamos aquí a tocar un pouquichiño. A ver. Cando eras pequena tiñades regalos por navidades ou eran detalles ou como era? Nada, corazón, toda uma cousa non nos daban. Pola Navidad daban o bacalao con patacas. E sabes como facía? Como éramos moitos. Botaba unha fuente así de patacas, grande, e toda unha volta, cada unha súa posta de bacalao, empanada no forno, sí, empanada de trigo, un bacalao tamén. E comíamos o noso bacalao, así. Esa era a Navidad. Un viñinho tamén, novo, aquele día había. 1 litro para todos, pero non nos pasábamos, non nos deixaban. Se non hai máis, non hai que... Bueno, Carmen, contanos, que tes aí? Que é iso que tes aí? Isto. A ver. Este, Sí. comémoslo de dentro. Ajá. E agora... Enseña aí a cámara. Levanta así un pouquiño, así un pouquiño. Como se chama ese instrumento? Non son ostras, son. No, son cunchas de vieira, verdad? De De vieira. vieira. E como en foi unha boda, e comiño que tiña, e como me gusta tocar, todo na para casa. E ti daquela faz música con esas cunchas, non? E conchas vai a calquera, tocas como a pandereta igual. Tócalo co son da pandereta, leva as conchas tamén. Cántanos algo, Carmen, se podes. Se eres tan amable, se pedimosche que nos toques unha canción. Eu cantar non canto ben, que teño bico de truita. Eu cantando como sei, mas burro é que me escuita, mas burro é que me escuita. Ai, le, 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 la, la. Eu non quero amor que non vai bailar, que vai pa taberna, vai se emborrachar, vai se emborrachar, vai se emborrachar. Eu non quero amor que non vai bailar. Pequeniñas e ben feitas, e si es quero o meu Pedro, nin pequeniña demais, nin grandes que poñan medo, nin grandes que poñan medo. Ai, le, le, la, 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 la. Eu que sei e viudei, todo fui no mes de maio, que lindo regalo é ter dúas festas nun ano, ter dúas festas nun ano. Ai, le, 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 la, la. Arriba, arriba, non podo arribar, que son pequeniña, non podo chegar, non podo chegar, non podo chegar. Arriba, arriba, non podo arribar. Son a máis fea do mundo, xa mo dixo miña nai, non podo salir de casa, que non me deixa meu pai, que non me deixa meu pai. Ai, le, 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 la, la. No tengo padre ni madre, que me los llevo la muerte. Ahora quiero saber a dónde llega mi suerte, a dónde llega mi suerte. Ay, le, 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 la.
Bueno, que privilegio. Historia viva da música de aquí da terra, mira, antes falábamos desas cantares peludos. Ti podes nos botar aí... Ou, bueno, o que ti queiras, Carmen, o que ti queiras. Fai o que ti queiras. Estás na túa casa As peludas son moi feas para estes rapazos. e non tes unha que sea así... Mediana. Que non teña así tanto pelo, mira. Aí non te... Tens que estar tocando algo para te acordares, non? Claro. Pois toca. O cura bendiu a mola por non lle da la cebada, ahora vai a pensión a cabalo da criada. O cura mai la criada, fono planta los muelos, dixo yo cura criada, mira que par de xamóns de collóns. É verdade, pois é. Hai moito máis peludas, pero non tan bonitas. Pois unha bonita, tócanos unha bonita. Bonitas, sí. Unha que non sea peluda, veña, deixámonos de tanta... Ay, Dolores, Dolores mía, por ti has soñado toda la vida. Besote en la boca, parece que te ha gustado. Con ese beso, Dolores, el corazón me ha robado. Ay, Dolores, Dolores mía, por ti has soñado toda la vida. Porque non cantades todas, porque non cantades todas. Unhas porque teñen árbol, outras porque son señoras. Ay, Dolores, Dolores mía, por ti has soñado toda la vida. Mira, tes Bueno, aquí. sigue así. Se queres beber, podes... Quero seguir... Sigue así hasta que queiras parar. Todo así. Tes repertorio para estar aí unha hora cantándose eso, máis. Mira, De noite e día. antes fixemos unha proba con unha compañeira que está aquí, Sarai, que dixo que tocaba pandereta, e toca moi ben. Sabes o que toca. E pode ser que ela toque non sei, unha muiñeira e ti cantes algo aí, ou Sí. que pode ser, por exemplo? Unha muiñeira? Un bonito, o que te queira, o que ela queira. Tomas a ver. Veña. Daquela acordamos tocar unha muiñeira, non? Sí. E ti cantas, non? Sí? Vale. Veña, vamos a ver que sale de aquí. Oi moinho moi de cheiro, botese feriña fora, que filla do moinheiro, ten un canta que namora. Ai la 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 la, ai la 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 la. Non penses que porque canto tenga el corazón alegre, ajo como al pajarillo, se no se canta se muere. Ay la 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 la, ay la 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 la. A Cachela de San Pedro, a Maila de San Juan, le van los zapatos nuevos, traen a sol en la mano. Ay la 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 la, ay la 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 la. Un aplauso para Carmen e para Sarai. Ahora, presta atención hasta que vou te dizer como se termine ese. Essa cara te termina de outro jeito, porque também me deixaram de outro jeito. Essa é a volta quando se acaba. É agora, não, é que é nova hora, Fandi. Quando se acaba. Não. Ai, a mí tamén me aprenderon como usted. Sí, bueno, pois moito, a profesora é outra que tivemos, ensinei eu, que non sabia tampouco. A máis era profesora, pero ela cobraba por profesora e eu por ignorante. Pero se non, depois vim a tocar o máis ela, aqui. Sí, na Casa de Cultura, assim, non? Porque non, ela que acababan a fece, ainda fan agora. Acaban primeiro,
A ver, dalle ti a volta. A volta... Así. Non sei, que non a dou. Fai anos que non a dou, non é? Sí. A dáballe. Daba. Se lle dabas, dabas indio. Bueno. Donde estamos? Sí que tá, sí que sei. Sí. Moi ben, será Non, moi ben. sí, Bueno. non. Hai relevo, O que sabe hai non relevo esquece, é que porque eu sabía desde rapaz a sabía. É por isso que dixo, vos non lle dades esta volta, pois é logo moi a volta, sí. Carmen, podesnos cantar unha sin pandeireta, para que se escuite ben a túa voz, sin a pandeireta. Podesnos cantar unha calquera que se che ocurra. Sí, eu podo, sí. A que ti queiras. Non ven ahora que estou me ensinando. Tiña aquí un papeliño, coño. Tienes un papeliño, queres que chu colle eu daqui da funda? Onde está ese? Non, para empezar, que non me acordaba eu. Non sei onde vai, bueno. Aí agora, a ver se me ven ao sentido. Un papeliño pequeniño que estaba aí en riba da mesa. Pequeniño, sí. Eu antes vino por aquí, non sei... Aquí non está, non sei. Na chaqueta, será? Non teño un bolsillo. Non, nesta chaqueta únicamente neutra, nesta non teño bolsillo. Non, xa me ven ao sentido, só está. Ah, xa está. Que dirán por aí, que dirán que me muero por ti. Axudade-me a cantar, dade-me unha axudiña, que eu non me podo valer desta miña gargantiña. Que dirán por aí, que dirán que me muero por ti. Malmuraron de la Virgen teniendo un manticorona, aunque malmuren de min non é ningunha deshonra. Que dirán por aí, que dirán que me muero por ti. Se canto chamanme tola, se non canto cobarde, se bebo viño borracha, se non bebo miserable. Que dirán por aí, que dirán que me muero por ti. Fun ao muiño con Paula, fun ao muiño con ela, fun ao muiño con Paula, fun en paz e vin en guerra. Que dirán por aí, que dirán que me muero por ti. Tum, tum. Sabes aí os demonios, cantarei as cenas sin repetirlas nada, aunque sei para todo o día, pero a veces tamén non che veñen. O sentido hastes, me acordo do rolón. Acabou as pilas, depois vai. Che sí. Bueno, Carmen, pois hai algo máis que che gustaría dicir antes de despedirnos aquí do noso público? Non sei o que se che ocurra, se queres dicir algo, se non, pois... Sentiste ben? Tu vestes ben? Cómoda, sí? Ben cómoda, sí. Sí. Moi cómoda, moi cómoda. E además me gusta, non vou decir contrario. E me gusta todo isto. Que sei con novos, que sei con maiores, gustame. Esta chavalada toda, son todos maravillosos, sí que me gustan todos. Bueno, pois nós queremos che agradecer moitísimo que nos acompañaras este anaquiño e que nos contaras tantas cousas tan interesantes. Quédanos moitísimas preguntas no tinteiro, pero, bueno, xa chas faremos noutro momento, se eso. Nada máis, agradecer tamén ao público do IES Terra de Soneira por estar aquí con nós. Non, ao contrario, gustame cantas así, calquera outra cousa, pois que me veñen buscar ou como sei así. Porque eu como mandan facer a mí, ti non teus nunca moi sola, quero dicir o que... Porque a cabeza fai como outro de... Me chegou a televisión, a cabeza non para. A cabeza non para, entón pensas a imaginar, daime aquí, daime ao lado, daime ao outro lado. E eu agora non pensei en nada. Pensei que estou contenta, pero quero que a xente que non quede...
a pesarada, quero que non ser unha cousa que non lle gustei que o digan. Gústame ser leal, non me gustan trapelleiros. Non, porque non eu ainda salo porfiando por calquera ao mellor fan un enfado ao mellor por unha cousa que non ten moi tamaño tampouco. Fixe así, desandando, pero todos dicimos algo, Dios mío. Todos dicimos algo bo ou malo, non é todo tamén mediante. Pero tampouco non puño os fuciños por nada. Pero a vida cabe, tampouco temos que levala a ver, dentro do que cabe o melloriño que podamos levalo. Tanto novos como maiores, a ver que fago, non, Carmen non faga nada, Carmen, que fago eu? Pero dime, sí, espera a morte, peche, a ver cando ves. Estou así. Se non fago nada, estou así. E ves, nin comer como, se quero. Que non fago, tampouco non podo facer de comer. Non fago, non colles un peso, non colles un kilo, non colles... De cantos kilos collín, xa? Colles o menos posible que podo dar o brazo, pero fago, non fago, neso non me guío nada, nin por médico, nin por nada. Non faz nada, estou aquí sentada así todo o día. Parece que o tempo así. Non tens nin quen, estás así. Dios, cando é noite? A que hora é? Novelas, agora sí, pero novelas vexo moito. Novelas turcas. Novelas vexo. Son intensas as novelas turcas, Son intensas, Hai unhas 3 aí tamén que tamén me obliguei. Son intensas. O outro día... Unha pasa que fixeron casar con 13 anos. Alabado sei Dios. Vin un cachiño... Bueno, vaya, que non... Nunca a vira, non sei se as vistedes vos. Vi un cachiño dunha e había unha escena, despois ao deixei, pero pasaran 10 minutos, estaban na sala de espera dun hospital, aí primeiro choraba un, despois choraba outro, e así, unha intensidade tan brutal, dixen, mira ti, o sea que así son as novelas turcas, estas famosas. As novelas turcas, xa digo, ti que... Eu, por algunha, me parto un raivo. Pero do dir ao gimnasio. A ver que sabe, a ver que difícil, a ver aquela pobriña que ia despreciar un tanto, a ver agora que se queda esa rapaza. Estás así con esas cousas, porque ao final ves cousas realidades, Bueno, moitas das nosas vidas son peores que as Aquí novelas ves, turcas, é que depois empezas a pensar na vida de tú ou na de outro que vistes ou na outra que sepes. Joder, eso non, mira, é unha novela, pero mira, aquel fulano pasou así, son che sin pasar o tempo. Quedanse cortas as novelas turcas, Quédase mejor. Traballan moi ben, traballan moi ben. Bueno, pois mira, eu creo que podemos quedarnos con este último consello que nos destes de manternos activos para seguir vivos e para seguir positivos. E sin máis, pois nada. Hai un mal que teña calquera mal. Pois, Dios mío, doime a cabeza, doime aquilo, doime aquilo outro. Ai, non sei se terei cousa mal. Ai, Dios, pois. Joder, paso de todo, non. Eu tamén vago forza que aquel tamén está vivo. Non todos tampouco morro, nin todos... A ver, tamén me todos morro, claro. Pero se non axudamos, morremos primeiro, Eso digo eu digo por mí mismo, Que tuvo moi, moi mal, E moita xente non daba por mí un peso, que todos dicían que morri. Dime unha hora desde que agora estou vivo. Un tío ninguén contaba. Estaba na cama, sin pelo, xa nada comer ningún, comida fora... Joder, Dios, cantos sitios perdín de ir por non poder. Pero, bueno, a ver, pasou aqueles anos, ahora estou aquí outra vez. Son como que morreu, volví. Eu tamén volví. É por moitos anos, Carmen. A ver, corazón, Dios, moitas É por moitos anos. E nós que o besamos todos. todos. E a vos que nos vedes desde as vosas casas ou nos estades escoitando, agradecervos tamén que nos acompañaredes, polo menos non de corpo presente, pero si que digamos espiritualmente, escoitando e compartindo con nós esta mirada tan interesante de Carmen Limideiro. E nada máis, seguide ben, coa mente lúcida, o corazón palpitante e a alma libre. Vémonos no próximo programa.